Benvidas, benvidos de novo a todo o mundo ao Bar da Cantina. Superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos a todo o mundo. Aquí estamos unha vez máis, aquí estamos a pechar a tempada. Aquí nos volvimos a xuntar nos catro, como sempre acompañado de Don Minito. Que tal? Canto tempo? Meses de... Moi boas, Darío. Sí, moi boas, Darío, e boas a todo o mundo. Bastante tempo, dixaches aí unha vez máis, a verdade é que levábamos en unha vez máis uns cantos meses. De feito, unha anécdota que hai que decir é que foi moi trending, non? Neste impasse no que non estivemos, é que o último bar coincidiu ca última victoria de Club Deportivo Arenteiro. Entonces, bueno, non sei se é unha sinal ou unha coincidencia, como lle queras chamar, pero a verdade é que polo menos canto menos que anecdótico. E nada, aquí estamos, primeiro de todos, pedirvos, polo menos na miña persoa, e seguro que dos meus compañeiros, disculpas por este tempo no que non estivemos, diferentes problemas, diferentes, a veces de non darnos xuntado por X motivos, e bueno, pois aquí, como prometimos estamos, para polo menos despedir a tempada, falar un pouquiño do que foi este final de tempada e sobre todo do que pasou onte en Espiñedo, Darío. Bueno, Sí, bueno, xa... Ainda sigues aí co tema ese, non? Do chat. Non sei se xa... Sí, pero bueno, como que... No, arregláchelo. Dalle tú. Vale. Bueno, No, pois ainda mentres tanto, mentres sigues nelo, acabo de presentar os compañeiros, que xa os coñecedes. Empezo polo que vexo eu debaixo miña, que o señor o grande Doc. Que tal? Como estamos, Carreiro? Ben. Bonita camiseta. Sí. Nada, aquí pasando a tarde, facendo un repaso da debacle ou do que temos encima, vamos, que non é o final que esperábamos, pero bueno, en fin, o que toca asumir, non? É analizar. Aquí estamos, pois. Desgraciadamente, pois sí, a verdade é que nos gustaría estar aquí de outra maneira, pero bueno, é o que toca e isto é o que é. Un pouquiño máis a miña esquerda ou a vosa dereita, ou como ben lle quereades decir, pois o señor Gonco, que onte tamén estivo moi activo nesa reunión en Espiñedo. Boas tardes, Gonco. ¿Qué tal, chicos? Pues sí, macho, yo no sé cómo hago, pero las últimas dos asambleas parece que parecen un debate a dos, ahí como los de los políticos, ¿no? Pues sí, un poco lo que decía Carreiro, ¿no? El final que nadie quería, pero el final que todos vimos venir desde hace un año aproximadamente, cuando vimos en qué manos nos quedábamos y cuando vimos las ambiciones de nuestra directiva. Lo dicho, iremos ahora desgranando poquito a poco lo que fue el final de temporada, lo que fue la asamblea y bueno, también os leemos, que creo que está Darío ahí peleando con el chat para poder verlo en directo. También os leemos porque queremos conocer también, bueno, las opiniones, ¿no? De todos los que estáis al otro lado de la pantalla y a ver si entre unos y otros hacemos aquí un poquito de terapia. Sí, sobre todo mellor para eses socios que non foron onte a reunión. Bueno, hoxe pois desgranaremos en medida do que poidamos todo o que se falou, pero bueno, se tedes calqueira pregunta, non, ou calqueira dúbida sobre o que pasou onte, ou vedes que algo se nos escapou, pois usade o chat e sacamos vos de dudas namentas tanto no que nos poidamos saber, non? Que vos parece se antes de poñernos en materia, mentres Darío pois acaba de arreglar eses temas, falemos do que foi estritamente, non, sobre todo dese último punto, non, con esa última victoria e todo o que pasou despois, ca destitución de Jorge Cuesta, con este final de tempada. Carreiro, mismamente, que che pareceu estas últimas 10-12 xornadas de Liga?
caída en picado. Eu non vin atisbos de brotes verdes ni nada que se parezca. Cando me esperanzou un pouco o equipo ou me dá a impresión de que se podía solventar o mal trago ou remontar ou que fose era con Jorge, que me deu a impresión que podíamos loitar pois pola salvación. O que veu despois, pois vou de resumir. Os números de Juanfran pois cantan, o que transmitiu o equipo outro tanto do mismo. E sin máis, unha caída en barrena. É que non teño máis calificativos para definir o que foi a etapa pos Jorge Cuesta. O Juanfran, bueno, estivo, pasou, foi testemunha en primeira persoa do que foi a debacle do Arenteiro. Ao final, sumado pois, a temas de impagos, de mal ambiente con directivos, bueno, en fin, todo un pouquiño, non se pode achacar a unha persoa únicamente porque foi un cúmulo de circunstancias adversas que non axudaron o bo funcionamento do equipo no verde, vamos, todo influe, cando non estás a gusto no traballo, pois, ao final, pois, non rindes da maneira que toca, e se estás sin cobrar, pois, outro tanto do mesmo. Eu moitas veces fui un crítico con moitos xogadores, pero, bueno, tamén, en canto foron trascendendo estes temas todos, pois, fui o primeiro en coller e decir, a aplaudir e non hai máis. Eu non boto 3 meses ou 4 ou 5 sin cobrar, teño clarísimo. Esta xente merece todo o respeto. Sí, claro. Evidente, deste tema tamén se tratou, non? Un pouco falábamos, preguntábamos polo tema de por que se lles abandonou tanto, non? Neses últimos encontros, nadie asistía aos adestamentos. Bueno, Argimiro comentou que só nun partido pois deixouse de acompañar, pero bueno, creo que foi máis de un, polo menos polo que a min me din, dende dentro. Bueno, sí que foi unha temática bastante triste, xa no sentido de decir pois que como que non coidas a xente que ten que sacar as castañas por ti, non? No verde, polo menos. Gonzalo, deixote que prosigas, simplemente quería puntillar isto. Sí, a ver, respecto del ambiente, pues bueno, al final, pues lo que hablamos, ¿no? Lo que mal empieza, mal acaba. Había dos personas que eran las que estaban más en el día a día. Una era Manuel Cid, el club, y bueno, casi todo lo que hablamos y sobre lo que fue, pero yo todo lo que escucho de los jugadores con los que tengo trato cercano es que estaba y que al menos se podía contar con él en el sentido de pues que te decía, oye, estamos intentando esto, estamos intentando lo otro, si necesitas hablar con no sé quién, yo te consigo un número de teléfono. Bueno, era un poco una figura que con sus sombras, al menos respecto a la plantilla hablo, no estoy hablando ni de la cantera ni de otras muchas cosas, estoy hablando respecto a esto, ¿no? Y por lo menos era una figura cercana y que estaba, y en cuanto sale del club desaparece. Y luego la otra figura que estaba en el día a día era el anterior director deportivo, Joan Farías, que lo mismo, todos los jugadores con los que yo tuve este año algún tipo de relación más o menos cercana y con lo que pude hablar, es que era una figura que efectivamente estaba, pero que lo que hacía era destrozar el ambiente, apretar a los jugadores, decirle barbaridades, decir o dar indicaciones contrarias a las que daban los distintos entrenadores, decir quién tenía que entrar, quién tenía que salir y cómo había que hacerlo. Entonces, claro, al final es un polvorín. Mira, hablábamos el otro día en fútbol amateur, fútbol amateur, un partido que fuimos a ver algunos de los que estamos aquí el sábado y que hubo fichajes para el playoff y decía la gente, joder, es que también me parece la hostia que ahora de repente fichan un par de tíos y los sientan y tal, y patatín y patatá. Vosotros imaginaros si en un contexto amateur en el que no te juegas más que imagínate un ambiente profesional en el que te estás jugando un contrato bien, en el que estás jugando dinero, te estás jugando primas, te estás jugando reputación para renovar un contrato, te estás jugando un patrocinio, yo no me quiero imaginar lo que tuvo que ser aguantar este año un Club Deportivo Arenteiro. O sea, yo no sé cómo
si no es fruto de una absoluta necesidad o de un absoluto convencimiento y ganas de sacar esto adelante, me parece sencillamente espectacular lo que bregaron los jugadores y lo que bregaron los dos primeros entrenadores. Por lo que algunas cosas, insisto, lo que a mí de los jugadores es que Jesús Arriba, efectivamente, muy mal entrenador, que él estaba muy grande en la primera vez, pero que era un paisano que se vestía por los pies, no sé si me explico. Era un tío que daba la cara por sus jugadores, que intentaba en la medida de lo posible pelear por ellos, pero que, bueno, llegaba hasta donde llegaba. Jorge Cuesta consiguió hacer una piña con los jugadores, consiguió que todos fueran a una, se consigue, ya no sé si me está bailando a mí la cabeza, pero las 3 victorias consecutivas son con Jorge, ¿no? Sí, máis unha cuarta, Sí. que é a última que conseguimos. Claro, consigue esas 3 victorias consecutivas y se le echa para tener una persona que, insisto, lo que se transmite desde la plantilla es que les deja muy claro desde el minuto 1, no quiere estar aquí. No quiere estar aquí. Yo no entiendo por qué Juanfran acepta este contrato, yo no entiendo qué clase de entrevista se tiene desde la directiva con un entrenador así para creer que es lo que necesitamos y bueno, con la llegada de Juanfran, pues lo poco a lo que tenías que agarrarte, porque yo recuerdo, y perdón que me estoy extendiendo, ya termino, Nada, yo tranquilo. recuerdo estar en Espiñedo, bueno, yo me siento con, bueno, Milito alguna vez venía por allá arriba y tal, y siempre decíamos, me acuerdo, joder, es que el guión es siempre el mismo, salimos, el equipo juega bien, el equipo genera ocasiones, el equipo lo intenta, presiona bien, pero nos cuesta horrores en las áreas, porque era, llegábamos 5 veces y no metíamos una, nosotros un balón parado guarro, un córner, un no sé qué, tacatá, tacatá, y nos castigaban mucho las áreas, pero por lo menos veías que el equipo estaba mínimamente trabajado, y veías que el equipo tenía un mínimo de ambición. Una vez saltamos a Juanfran, lo dicho, a 6-7 puntos del objetivo y estábamos perdiendo tiempo. Estaba Diego perdiendo tiempo en los saques de puerta. Entonces, no sé, la deriva futbolística es terrorífica. Lo de acabar jugando con jugadores que estaban completamente descartados, acabar jugando con Moya, acabar jugando con Gorka, que se había borrado en Navidades. No sé, todo Sí. un despropósito de un calibre inmenso y una pena terrible, porque el Arenteiro en todos estos años de expansión, ¿no? De esa era post-Gelucho, desde que llega Fran hasta que se va Jardiel, siempre fue un equipo valiente, un equipo divertido, un equipo atrevido, que no jugaba como un equipo pequeño. Y lo que vimos las últimas semanas fue eso, o sea, irte al pozo y aún por encima con unas sensaciones horribles, partidos aburridísimos, bueno, o sea, que ibas a sufrir más que a disfrutar a Espiñedo. No sé cómo lo veis vosotros. Sí, Sé que a dije ver, muchas cosas, sí, recogendo a ver, tempo. eu falando do tema Juanfran, pois, a ver, teño que decir que estou en parte de acordo. Non creo que cando el chegue xa derrotado, nin moito menos, porque eu penso que chega eu lembrome das súas primeiras rolas de prensa, creo que chega con ganas e demais, pero bueno, evidentemente xa coñecemos un pouco a Juanfran, o tipo de adestador que é, evidentemente eles pensaban que era unha solución por outros contextos, como en Lugo, donde consigue a salvación, pero evidentemente son o día e a noite, polos opostos, non ten que ver, e os resultados nos teñimos. Pero, bueno, creo que xa unha vez, sobre todo o que comentas de Moya, etcétera, etcétera, creo que xa en un momento no que xa hai unha, non vou dicir pasividade ante a situación deportiva, pero creo que sí un pouco resignación, non? E creo que xa ti sábelo, nós sabémolo, que, bueno, evidentemente non o traballo que se fai nesas últimas semanas é un traballo máis de falar cos rapaces, de que estén ben, de ser o mellor el un pouco o pai deles nese momento, máis que o adestador, porque evidentemente o traballo táctico, técnico, como lle queirades chamar, pois non existiu, non? Creo que Juanfran non era o home indicado, e menos estando aquí Jorge, non digo con isto que sexa o culpable, ni moito menos. Creo que non é... Creo que é o que menos culpa ten de todo, pero evidentemente non é un adestador que
polo menos aquí pudera funcionar, viuse, bueno, xa o dixemos, non? Polo menos en privado ou entre nós, cando chegou, que bueno, que non víamos que isto fora a facer reaccionar o equipo, e así foi. Darío, non sei como andas, se queres dar a túa opinión para xa pasar o tema máis importante, creo eu, que o que se falou onte. Gustaríame tamén saber a túa opinión, Darío. Sí, escoitasme ben, non, agora? Sí, perfectamente. Vale. Nada, pois un pouco o que xa falando un pouco a nivel deportivo, que viñamos falando durante meses. Creo que se fixeron as cousas moi mal desde o principio. Onte comentábase na asamblea, no? Que evidentemente, pois, tanto o adestrador, director deportivo, bueno, pois toda a parcela deportiva veu imposta, digámoslo así, polos inversores. Eu, evidentemente, hasta certo punto, pola parte dos inversores, podo entendelo, no? Eles poñen os cartos e eles queren decidir esa parte. Pero hai que lembrar que en verao non se nos dixo eso, En verao non se nos dixo eso. E nada, evidentemente, pois estaba destinado ao fracaso desde o minuto 1, porque non sei como explicado, a situación pois non era unha situación normal, non? Estábamos en agosto entrenando con casi 40 futbolistas. Bueno, hai niveles, non? Eu creo que hai certos aspectos que, bueno, pois evidentemente podes deixar que se meta os inversores, pero creo que tamén tens que poñer un pouco de límites, non? Sobre todo cando te van deixar tirados pois ao cabo de un mes, que tú non o sabes, pero supoño que aí serán acordos, non? Pois eles teránche que dar un voto de confianza de alguna forma para tú poder cederlles toda a parcela deportiva. E xa vimos que nun mes, bueno, pois tiraron con todo o que se construíra anos atrás. Bueno, empezou máis desde o principio, os xogadores hasta eles mismos con faltos de confianza por ese motivos deportivos, extradeportivos, o director deportivo dando indicacións en contra do adestrador, incluso, bueno, pois facendo comentarios fora do, digamos, do ambiente futbolístico do equipo que se os escoitei eu, pois imagínate o que dirá cando está con xente de confianza, non? E eso, se me enterei eu, pois enteraránse os xogadores, evidentemente. Claro. E despois con un director deportivo que a mitad de tempada, que sí, que o equipo xa estaba en descenso, pero a mitad de tempada saliu a decir o que dixo de algún xogador que seguía pertenecendo ao Arenteiro, que eso, cuidado aí digamos, cas éticas de cada un. E iso, ao fin e ao cabo, pois é unha bola que se vai aumentando, que se vai crecendo, e que non tiña outro destino que o descenso. O descenso, pero vamos, é que xa non o descenso, porque o descenso era algo que se prevía o primer ano. O descenso é... Podía pasar. Sin competir, sin ser... Xa non che digo competir a nivel puntuación, sin ser competitivos. Era un equipo que en novembro estaba chamado xa a ser o último da clasificación. Que parece que empezaba a competir un pouco cando chegou Jorge Cuesta, non? Esas 3 vitorias consecutivas, xa non a puntuación, senón a, digamos, o que falamos aquí nos programas, as sensacións, esa motivación que tiñan os xogadores, non? Que parecía que empezaban a creer un pouco nun equipo, nunha filosofía. Unha mala racha, fulminanos a Jorge Cuesta. Onte a xente, polo que eu non pude estar na asamblea, pero sí que a vin, o escoitei, ou, bueno, como lle que irá de chamar, e a xente, pois, foi moi crítica con ese despido. Non agardaba eu que a xente lle recriminara tanto a directiva ese despido. E, bueno, xa o terceiro entrenador que trouxeron, pois, é que nin eles o quixeron valorar ou darlle valor. Algo se dixeron como que veu para non fixo nada, non? Creo que dixeron. Sí, prácticamente. Ou sin o prácticamente, creo que foi literalmente que dixeron... Sí, que non fixo nada. Que non fixeron nada. Sí.
Bueno, mentres vas aí colocando que chegou Non o vin. un membro novo, bueno, novo non, que xa o coñecedes, agora vos lo presentamos. Creo que xa un pouco, bueno, o Sí, Deportivo un xa o juvenil. temos... Sí, creo que xa o Deportivo témolo un pouco debullado e xa falamos bastante delo, e creo que os feitos ao final o tempo deunos a razón nese aspecto, e bueno, non queremos sacar peito tampouco, pero bueno, facíame gracia moitas veces cando nos chamaban agoreiros ou demais, é dicir, nós intención de que o Orenteiro lle fora mal no deportivo, no económico evidentemente nunca tivemos, pero estaba claro que isto pois solo levaba unha desviación e creo que con ese último cambio de rumbo de botar a Cuesta, pois acabouse de enterrar o equipo na clasificación. Bueno, vamos pasar o que pasou onte, como todos sabedes, 8:30 da tarde, no Espiñedo, reunión para saber a situación de Club Deportivo Arenteiro. Creo que podemos comezar un poquinho por esas palabras do presidente. Non sei se, bueno, cando teñas colocado por aí o novo tertuliano, Darío, avísame para metelo e presentalo. Un pouco as palabras nas Sí, que... dame un minuto. Sí, tranquilo, no, pero eso, avísame. Simplemente as palabras nas que desgranaba un pouco o que foi a tempada, pedía perdón e recoñecía erros, sobre todo dende o punto de vista de decisións que se tomaron a principio de ano, que levaron a isto. Eu quería vos preguntar, empezamos con Carreiro, se a ti che serviron de algo esas palabras, esas disculpas, e recoñecer eses erros pola súa parte. Pero o perdón que foi antes ou despois de botarnos en cara aos socios que cando abriron a aportación voluntaria non chamou ningún? Non me quedou claro, se foi antes ou foi despois. Eso foi a continuación. Foi a continuación. Sí, eso foi a continuación. Vale, porque nos botaron en cara que cando abriron as aportacións nadie aportou nada, pero despois resulta que temos un burato de casi 2 kilos. Por iso que sí, a mí... iba a chegar a ese tema. Claro, bueno, pois, oye, eu os meus cartos non nos deixo en mar de inútiles, as cousas como son, porque é o único que demostraron ser uns completos inútiles. A mí non me vale de nada que despois me veñar vendendo o rollo de que houbo que nos animou a gastar, e despois botáronse atrás, e deixáronnos tirados, dixo yo Gonzalo antes, señores, se non temos claro, hai que ir co mínimo, eu non podo gastar o que non teño, tirar a casa pola ventana e despois botar as mãos á cabeza. É moi fácil tirar a casa pola ventana, botar as mãos á cabeza, e agora, bueno, a ver se aparece alguén que quere vir meter cartos aquí. Non sei, para min isto había que poñerlle freno cambio, había que poñelo, xa non é este ano nin o anterior. A nosa segunda ref xa se nos quedaba grande, pois a primeira iba a ser peor, e o batacazo que era previsto, vamos, disfrutámoslo todos, vivímoslo todos, foron anos moi bons, pero que isto víase que iba a pasar, era totalmente insostible, e agora non podes tirar a valor fora ou botarlle a culpa a terceiras persoas, non acepto as disculpas e quero pensar que son de corazón e que están afectados, porque evidentemente teñen que estar afectados porque están no medio do lío, pero é que no peor dos casos vai conlevar a desaparición de Clube Deportivo Arenteiro como tal, como coñecemos, ou como institución, ou todo en xeral, vamos, a que estamos máis cerca de desaparecer que de sair en segunda ref, como decía onte Arcemiro. El eso non o pode decir desa forma, pero para min, non sei, eu non lle vexo moita evolución. Sí, ao final quizáis na culpa do económico xa é o mero feito, non, de ao final fiarte das palabras que che din. Evidentemente terán os seus tipos de acordo, porque evidentemente cando chegan aquí os arribas tamén lles plantan unhas existencias técnicas que onte comentan, que evidentemente son as do adestrador, e entendemos que de Joan Farias e de traer aquí unha serie de xogadores, pero evidentemente eso non é excusa, pois, se non máis ben creo que é un agravante para criticar a xestión, non? A min gustaríame escoitar, a min gustaríame escoitar, se fose posible, que non o é, non? Os señores que nombraban onte ou indirectamente, porque nadie deu o nombre dele, pero todos sabemos quen é, a min gustaríame escoitar a súa versión. Cal foi o motivo de deixar de invertir ou de cortar o grifo, falando en plata, ou porque aí tuvo que haber un desencadenante, algo que se nos escapa, que ninguén nos conta, porque todos son faladurías, todos son contos,
é unha vila pequena, coñecémonos todos, cada un conta a súa versión, pero a verdadeira non a sabemos. Pero, bueno, a min gustaríame saber de boca desa persona cal foi o desencadenante. Porque ao final, como en todas as historias, cada un conta a súa versión e leva o seu terreo. Eu non Sí, che sí, vou eso dizer que eu está, son malo, non? Voulle botar a eso, culpa que teño ao lado. eso está claro. Bueno, Bueno, en no, fin, continuade, eu non teño sí, moito. simplemente quero, ahora que xa está en pantalla, polo que vexo, quero presentar o quinto elemento, non? Nunca mellor dito, como esa película de Bruce Willis, que é o señor Aitor Fitieguez. Fiti, que tal? Boas tardes, como estamos? Non sei se nos escoita. Darío, estás muteado, millor, Fiti, Eu non se Darío che escoita. quedouse... Non se che escoita, Fi. Mira a ver se dase arranxado eso. Bueno, mentras tanto, ahora, creo que sí. Ahora sí, ahora sí. Fálanos, Fiti. Hola, Ahora sí, ahora Hola, sí que hola. se escoita. Ahí estás, Sí, ahí sí, estás. sí, ahora perfecto, escoítanos. Fálanos. Vale. Aí Bueno, estamos. pois nada. Boas Perdona, tardes, Fiti, perdón que tal? pola tardanza, pero andaba buscando inversores. Que tal, como estamos? Pois, como comentaba, non? Salí a facer algo de deporte, de paso estiven buscando un par de parvos que quixeran pagar as deudas destes calamidades que temos de directiva, pero que non houbo sorte. Hai que tocar noutras ventás, como dien eles. Que che estaba fagoche a mesma pregunta e agora vou con Gonzalo tamén que lle quería tamén unir con outra cousa. Que che pareceu un pouco esa intervención inicial donde, bueno, pide un pouco de disculpas, fala de que bueno, que se fixeron cousas mal, non? Recoñeceron erros. Non sei, que che pareceu ese discurso inicial do presidente? Nada, discurso victimista totalmente, porque non sei en que programa foi, nós estábamos adiantando de que isto iba a acabar mal, non se podía permitir un club tan humilde como este facer tantas fichas, non se podía permitir facer o despilfarro que se estaba facendo, e todos tiñamos claro que en algún momento a bomba iba a terminar de explotar. Ahora poñen a excusa de que, como dixo Carreiro, non, mentre estaba escoitando, de que o inversor animábanos a facer mellor plantilla, despois deixounos tirados. Como ben dixo Gon Conte no campo, ti non podes querer comprar unha cousa cando non tes cartos, non? Entón, eso o único que demostra é que eres un incompetente. Estás vivindo por encima da tua burbulla e a burbulla termina explotando. Entón, de pouco vale ahora pedir perdón cando todo o mundo sabía que isto iba a pasar. Ahora, gustaríame que deran explicacións, facerlle unha auditoría, se nos pusésemos de acordo todos os socios e facerlle unha auditoría e ver realmente onde están todos os cartos, a ver que pasaba. Que eso onte non se comentou, creo que temos dereito a saber esos movimentos todos, porque aquí hai moitas cousas que non cuadran, non? De feito, onte Sobre todo porque, comentaba... non sei se estivestes atentos, pero... Dime. Nada, que levas un pouco de delay, me parece, Fiti. Nada, decía que comentaba que eso, que onte tamén, cando pois unha socia de Club Deportivo Arenteiro falaba do tema das actas e demais, bueno, el dio a entender que todo aquel que estiveramos ali ou calquera socio que llas fóramos pedir e que cada se amosaba, pero bueno, xa pasou no anterior partido que esta mesma socia pois non estaba Argemiro nese momento, estaba outro da directiva, o vicepresidente, ese home tan simpático e tan amable, que bueno, pois xa sabemos todos un pouco que a negativa que lle deu. De todas formas, ahora quería pasar con Gonzalo. Dime, Darío. Nada, digo que aí, vale, se tú yo pides de palabra, non cho dá, a cada un, pero se como socio, como socia polos cauces legais solicitando de forma formal, tú solicitas os estatutos e as actas, pois por lei teñes que dar, así que é cuestión de facelo. Os estatutos xa os teñen, só lle faltan as actas, é o que non teñen. É o que me comentou esta socia. Ca solicitude formal, eu creo que, bueno,
Sí. Tería que ver os estatutos, pero 90 e pico por cento seguro que chas teñen que dar obligatoriamente, ou por menos ensinar. Bueno, pois vou fiar outro tema para que fale Gonzalo, tamén dé a súa opinión bueno, profundizamos un pouco máis sobre o asunto. O que comentou de Doc Carreiro foi que despois a continuación fala que nesa última asamblea de novembro abren un plazo hasta o 15 de xaneiro onde evidentemente calqueira socio poidera facer aportacións para esa futura SAD e que eses cartos poideran ser utilizados na temporada en curso para paliar este tipo de cousas e eses pagos do día. Evidentemente, comentou tamén que decía que tiña que ser sincero, que nadie o fixo, que non era rencoroso por ese lado, bueno, non sei se o ves como algo botándolle en cara ao socio despois desas palabras de perdón e demais, como ves todo este tema inicial, Gonzalo? Bueno, yo, o sea, me manifesté ayer también en el campo respecto a esto, ¿no? Hablar es gratis y contar cosas y lanzar consignas al aire es muy fácil. Pero luego la realidad es implacable de algún modo. Y me explico. Pedimos un amao a todo aquel que queira ayudar. Todas las asambleas en las que yo estuve se dijo esto. Todos los que nos ofrecimos a ayudar de un modo o de otro, se nos dijo que no. Pedimos que a xente non sei que vote un amao, patatín, patatán. Que garantías me das? Que garantías me das de que esto vaya a ser una SAD? Porque ayer, recordemos, hay un momento que yo creo que fue el momento más trambólico, Clave. más heavy de toda la asamblea, se dice literalmente de una gente que pone 1.200.000 euros, que bueno, que si no nos convertimos en SAD, el compromiso está planteado en términos de que una vez somos SAD, esto se convierte en acciones, pero si no, miau. Entonces yo digo, oye, si yo a mi capacidad adquisitiva, evidentemente yo 1.200.000, ojalá los tuviera, pero si yo hubiese decidido poner 1.000, 2.000 o 3.000 euros, la directiva estaría pensando lo mismo que piensa de los anteriores inversores. Bueno, si no nos convertimos en SAD, a mí plin. Entonces, claro, el tema es eso, que son contradicciones constantes de lo que se dice, lo que pasa y lo que se hace. Es que fue todo tan surrealista. En un momento dado en el que Fausto plantea, mira, ¿por qué se eligen a los arribas? Bueno, tal, pipí, pipí, pipí. Y Fausto, con un mensaje de Argimiro abierto en su teléfono, le dice, mira, es que tú aquí me dices que el que toma esta decisión es el señor Champinal. Tú flipas. Champinal diciendo que no los conoce, Argimiro diciendo que no sé qué, el otro, el Farías, ya está en su puta casa, sabe Dios haciendo qué carajo que está haciendo. Entonces, es que tú ves, se contradicen entre ellos, se discuten entre ellos, no dicen una verdad ni de casualidad. ¿Y qué pasa? Que cuando uno dice la verdad, a mí si me preguntas sobre algo del Arentero, de las poquitas cosas de las que yo me entero, te voy a decir lo mismo en septiembre, en noviembre, en diciembre y en mayo. ¿Por qué? Porque digo lo que sé. En cambio, si tú estás mintiendo, cuando cuentas tantas mentiras, llega un momento en el que no eres capaz ni de acordarte de lo que contaste la última vez. Y ese es el puto problema, que mienten deliberadamente y constantemente a todo el mundo. Y ahí está el drama. Y eso es la gestión que se hizo de este club en los últimos 5 años, por mucho que la pelotita entrase. Porque esto lo llevamos planteando ya desde hace mucho tiempo. Joder, el tema de los abonos. ¿Cuántas veces se habló del puto tema de los abonos familiares, de llenar Espiñedo, de que los chavales tenían que poder entrar gratis o casi gratis a Espiñedo, que tú no le puedes pedir a un chaval que vaya a Espiñedo y a su padre mandarlo a una grada de enfrente? ¿Cuántas veces hablamos de eso? Aquí, e incluso nos reunimos con Ushio cuando Ushio era el CEO del club. Por aquí entra, por aquí sale. Entra Germán. Sí, esto lo vamos a cambiar, lo vamos a hacer de puta madre. Llega la campaña de abonados, por aquí entra, por aquí sale.
aún tuvieron los cojones de cobrarle 50 pavos más a la gente por tener un asiento reservado para ellos. Es que es todo delirante. O sea, es todo una mentira tras otra, tras otra. Yo le decía ayer que yo tengo la sensación, esto en el mundo en el que yo trabajo se habla de bunkerización, de bunkerización. Y es que es tal cual. Esta es una gente que cuando las cosas fueron bien, entrevistas en Radio Galega casi semanales, a salir todos los días en la región, en La Voz, en esto, en lo otro, yo cuento, somos los putos amos, somos el modelo arenteiro, patatín, patatán. En cuanto las cosas empiezan a ir mal, desaparece todo Dios. Aquí ya no hay con quién hablar, nadie va a la prensa. Eso, nuestro presidente que llevaba sin aparecer meses, de repente se pone a escribir en la prensa Florentino. sobre Florentino Pérez, y dices tú, pero es que os estáis riendo de mí en la puta cara. Y llegas allá a la rueda de prensa, ¿y qué hizo? Porque yo dices tú, pidió disculpas. Vamos a ver, lo que hizo fue sacar pecho de que estos 5 años fueron la polla. Y que por obra del cielo y que pasó algo que nadie sabe, pues de repente se nos cayeron los inversores y pobrecitos nosotros que no lo supimos ver. No, amigo, no, no, no. Hiciste una gestión negligente y una gestión irresponsable. Porque lo que dije esta mañana en la radio, lo que dije ayer en la asamblea y lo que diré siempre que me pregunte. Si el presupuesto mínimo era 1.800.000, el Arenteiro tiene que presupuestar 1.700.000 y dejarse 100.000 para imprevistos. Pero vamos aquí, de que somos no sé, el Arsenal o el Manchester City, 3 kilos de presupuesto y le damos las llaves del proyecto a un pirata como Farías. Que lo único que intentó fue poner a los suyos, cobrar comisiones y, por Dios. 3 kilos de presuposto que o millor cando sexa a asamblea de final de tempada, seguramente que ese presupuesto creo que se superou con creces, contando pois os distintos adestadores, temas de rescisións, etcétera, etcétera. Creo que vamos estar máis preto dos 3,5 que dos 3, xa o veredes. Pode ser 3,5 como pode ser 20. Total, con idea de non pagar, que máis dá? A ver, Claro. aquí o que está claro é que, a ver, eu sí que entendín un pouco igual o tema Rivas, pero evidentemente teño claro, estou totalmente seguro, e sobre todo con esta xente que evidentemente pois son como son, xa hubo por aí unha foto en Twitter que me molou moito, non, de Arribas ca camiseta do Cartagena, do Majadahonda e do Arenteiro, non, como levándos ou afundindos, por así decirlo, pero esta xente digo cheu que tonta non é, un seguro se deixou de alguna maneira para non, se non cobrar todo, cobrar unha parte de alguna forma ou que sexa, evidentemente dudo moito de que unha cantidade así se dé o libre albedrío, sí, ca promesa de convertirse en accións, pero no caso de que non, seguro que hai algunha cláusula por aí. A ver, es que esto es tan jodidamente evidente. Es que ayer, y corregidme los que estabais allí conmigo, porque yo al terminar la asamblea marché para casa. Lo que se viene a plantear es que una gente que se dedica al mundo de los negocios viene a Carballiño el febrero del año pasado, deposita 1.200.000 euros. Que no estamos hablando de, como decía Pinal, bueno, 10.000 euros, 20.000. No, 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 no. Estamos hablando de 1.200.000 euros. Los deposita ahí y desaparece. No, es que me ha puesto los dos brazos. Es lo que está diciendo Milito. Esta gente, evidentemente, habrá ido a un notario con unos abogados, patatín, patatán, y esta gente lo tiene atado. Entonces, Exacto. es obvio que habrá unas cláusulas tipo, si se hace la conversión a SAD, nos corresponde el porcentaje en base a la capitalización que se haga de la SAD. Exacto. Si no se hace la SAD, la inversión se convierte en deuda. Hombre, Evidentemente. Es que, mira, ¿qué pasa? Que como no dicen media verdad, volvemos a lo mismo. Podemos ir allí, como decía Darío, oye, mira, yo quería ver los contratos que hemos hecho con los Arribas. Y te van a decir, bueno, es un contrato privado y no te lo van a enseñar. Y te van a contar que 3 paisanos desde Carballiño se fueron a reír de un grupo empresarial
que mueve sabe Dios cuántos millones y que está más acostumbrado que la hostia, por lo que leímos en prensa, a andar en estas trapalladas. No, pero Ni de conte coña. ríanse contando en Espiñedo, que é o máis sangrante. Eu non salía do meu asombro. Non, se non se fai xa deixa. Xa está. Tío, pero estamos de broma, tío. É que, Es que al final es todo facilísimo, Carreiro. que, Mira, si no de hacemos la verdad. SAD, si no hacemos la SAD, nos ahorramos 1.200.000. Y si no pagamos a los jugadores, nos ahorramos medio millón que total paga la AFE, paga el Fondo de Garantía. Y total, la deuda con Hacienda y Seguridad Social. No, hombre, no, esa se negocia. ¿Qué problema hay? Eso, ¿qué problema hay? Sí, claro, se non... Que lo paguen durante 30 años los que vengan después y ya Exacto, está. é o que dice el, no peor dos casos, se non se sale en segunda ref, bueno, pues salirás en terceira, e esa deuda, pues hipotecas e tal, e vaise prorrogando. No, señor, pero que entonces as vindeiras directivas que veñan nos seguintes 20, 30, 40 anos, por decir un número, van ter que seguir pagando a súa deuda. Ustedes están recollendo o cable, porque onte dos que estaban ali sentados non queda ningún. Os que veñan atrás teñen que asumir a débeda. No, é que Claro, por eso, non ten sentido ningún, é que non ten sentido ningún. O que hai que facer é borrón e conta nova e punto pelota, deixar de poñer paños quentes porque este acabouse, non hai máis. É que poden dar as voltas que queiran. Por eso vos digo que ao final eles só teñen en principio unha opción, non, que a que comentan, non, é tirar, é que comentei hoxe na radio, me parece un debate xa bastante interesante que chegados a este punto nesta situación creo que ou todo ou nada, non, é dicir, ou pechas o chiringo, porque evidentemente se sales en terceira ref con esta deuda, eso vai ser unha losa, pero evidentemente non a vas a poder é completamente paliar. insalvable nun club que non xenera absolutamente nada. Claro, Non estamos falando é menos en terceira ref, evidentemente. Claro, é que non estamos falando dun transatlántico con 30.000 socios, con propiedades, estamos falando dun solar que non xera absolutamente nada, é unha deuda que non vas sacar na vida. Eso. Entonces o camiño, Espera, Gonzalo, déxame acabar e xa te deixo que sigas. Perdón. Entonces, quero decir, o camiño é moi simple, é dicir, ou vas en serio a que aparezca un inversor que che salve esta temporada nesta próxima convirteste en SAD xa para darlle seguridade a xente que queira entrar aquí ou ben, pois, por desgracia, con toda a tristeza do mundo, pechas o chiringo e todos a chorar e volver a empezar. E o problema de voltar a empezar é que non deixaches ningún legado neses anos dorados. Eso é a pena de todo. Bueno, continúa. Non sei se Darío quere comentar algo ao respecto, que foi o único que falta por comentar este tema. Sí, un pouco, que parece un pouco surrealista, ¿no? Sobre todo o tema de nos tiramos para diante porque nos lo recomendou, bueno, nos animou un inversor que iba a estar con nós e que é para diante. Pero o meu xefe podeme dicir, veña, pilla un chalé en plena playa que dentro de un par de meses xa che subo o soldo e pilla o que che vai dar. Hostia, sí, de palabra está moi ben, pero se tú vas a gastar máis das túas posibilidades ou do que tens nese momento, aí tens que ter algunha confianza, que me parece un pouco surrealista andar xogando, que non estamos falando de 5.000, 10.000, 20.000 euros, estamos xa falando de cifras de máis de 1 millón de euros de diferencia, que sabes que aunque se tiren atrás, arruinas o club. Este problema é moi simple, xa te paso, Gonzalo, e vou acabar cunha frase. O problema é que pensaban que, creo eu, que podían manexar a esta xente da mesma forma que manexaron o clube os anos anteriores. Que non digo que sexa dunha maneira peor, mellor ou da forma que sexa, pero evidentemente esta xente non ten ningún arraigo e evidentemente non se vai andar con chiquitas, que creo que foi a gran diferencia e o gran erro que cometeron. Gonzalo. Sí, yo es por ir cerrando porque lo que hablamos, yo sobre las 9 tengo que desconectar. El escenario que se dibuja al final es que... Hola, Antón. Perdón. El escenario que se dibuja es que tienes que buscar un paisano que venga a poner al menos 1 millón de euros para desbloquear el tema de que entre las subvenciones, etcétera, etcétera. Y voy a decir un poco lo que comenté ayer, lo mismo, y lo que comenté esta mañana. Estás en preconcurso de acreedores.
Lo cual quiere decir que si en 3 meses no tienes arreglado el problema, un juez decide si eres viable o no y te ponen un administrador concursal que decide qué se hace con el dinero. 2. Necesitas hacer una auditoría para poder convertirte en SAD, tal y como están las cuentas, a ver quién carajo pasa una auditoría. 3. En el hipotético caso de que consigas tener la SAD y que consigas que un pirado venga a poner 1.000.000 de euros, o la capitalización de este paisano es superior a la que hicieron los Arribas, o ni siquiera van a tener control del club. Porque eso yo ayer dicen, no, a mí los Arribas me dijeron que ellos no van a ser un problema. Claro, también te habían dicho que te iban a dar 1,5 millones para esta temporada, amigo. Y mira dónde estamos. Entonces, va a venir aquí un paisano, imagínate que pone 1 millón. Hacemos la auditoría, sale adelante, nos convertimos en SAD, capitalizas y de repente viene esta gente con un papel que dice 1.200.000 es más que 1 millón. El 58% del club es mío. Se te pasa un ¿Con qué cara detalle. se queda este paisano? Pásaseche un detalle, Gonzalo, que onte o comentaron e teñen un pouco de razón, de momento. É dicir, o que lle salva agora mesmo é que a familia Rivas está metida no Cartaxena, é o que lle salva. Entonces, no caso de que... Sí, pero no caso de que se constitúa a SAD, non sei ata que punto eles están no dereito de poder reclamar, porque sería estar en 2 clubes a vez como mayoritario. E ti non podes ter máis de 5% en 2 clubes distintos, sabes? Eu polo que dixo caer, habería unha negociación de que os Arribas queren vender esa parte, porque dixo no momento que eles non queren ter os cartos metidos nun sitio onde non queren estar. Entonces, debo entender como que venderíanlle esas accións ao novo inversor. De feito, hai unha frase clave que Gonzalo foi cando di que aquí pode chegar unha persoa, meter os cartos que nos fan falta para desbloquear as débedas con a administración pública, activar as subvencións, pagarlle os xogadores e despois nesa sociedade meterlle un valor menor. Por que podes meter un valor menor? Porque falarás cos Arribas e chegarás a un acordo con eles a través do outro inversor, entendo eu. Pero bueno, sigue sendo unha pedra en riba de outra. Eso aí douche totalmente... Pero es que ya no es una piedra, joder. ¿Qué es lo que les decía ayer? Es pensamiento mágico. Esto en planificación se le llama pensamiento mágico, que es creer que todo va a salir como tú quieres que pase en tu puta cabeza. Sí. O sea, yo vuelvo a lo mismo. Aquí estamos asumiendo que una gente que, cuando los buscamos en Google en su día, maneja 40 y pico sociedades, licita con administración pública, 9 millones, no sé qué, patatín, patatán. ¿De verdad nos creemos que Argimiro, Xan y Manuel hicieron una jugada maestra para guardarse las espaldas frente a una gente que probablemente tenga un ejército de abogados, de economistas, etcétera, etcétera? Hombre, no sé, yo a mí costa me creerlo. Yo soy la antítesis del pensamiento mágico. Yo soy de piensa mal y acertarás y sigue la pista del dinero. Y a mí lo que me sale pensar es que esta peña, igual, es que decimos, no, es que la familia Rivas no puede tener más del 5%. Pero es que esta peña igual tiene 17 empresas, cada una a nombre de un primo lejano de cada uno, e igual el dinero aquí no lo firmó Alejandro Arribas o como se llame el padre. Igual lo firmó la suegra. É que non temos, claro, non temos eses detalles, evidentemente. Pero claro, bueno, no los tenemos ni los vamos a tener, porque nunca nos dan nada. Pero, me refiero que cando saltas 1.200.000, ¿sabes? Perdón, te hago la pregunta muy sencilla. Si tú tienes que apostar hoy todo tu dinero, ¿quién crees que le metió el gol a quién? ¿Argimiro, Xan y Manuel a un conglomerado empresarial o un conglomerado empresarial a Argimiro, Xan y Manuel? Eu creo que non yo meteu ningún a ningún, é dicir, eu creo que estes teñen un problema con este tema e non creo que os Arribas... No, eu creo... ¿Tú crees que una gente que vino con 1.200.000 euros en el bolsillo son idiotas y tiraron el dinero? Non estou dicindo eso, estou dicindo que non creo que nin un lle metera un gol a outro, nin outro a un, é dicir, o que lle prestou 1.200.000, cardouse as espaldas seguro, cardou as costas, e estes, evidentemente, colleron... Quen pode salir máis perxudicado é esta xente, eso teño máis que claro, pero o que vou é que non creo
que, é dicir, que eles poidan presumir delo, non cho nego, pero non creo que eso existise, a verdade. Polo menos pola parte deles hacia os arribas. Eso, aí douche a razón completamente, non teñas dúbida, vamos. Mi último comentario, que eso, que tengo que marchar. Atraer a un inversor con todas las circunstancias que estábamos planteando anteriormente es ciencia ficción. Porque hay tantos ISIS, que es lo que le decía yo ayer a Argimiro, que es imposible. Claro, si tú te pones en el pensamiento mágico de Argimiro, lo veíamos, lo que dijo después en Radio Galega, que yo llegué a casa y lo vi por Twitter y no daba crédito. Es que pasan cosas increíbles todos los días. Hostia, macho, es que esto es como si yo estamos a día 4 de junio y me quedan 20 euros en la cuenta y yo voy junto a mi mujer y en vez de decirle, oye, vamos a comprar arroz, pasta y tomate para intentar pasar al mes, le digo, mira, vamos a echar un euromillón y a ver qué pasa. O sea, es delirante, joder, es delirante. Sí. Y luego, la segunda vía de la que se habló, que es buscar financiación. Vamos a ver, tú hoy vas con una nómina, estabilidad laboral y propiedades y te quieres comprar un coche de 20.000 euros y te piden poco menos que te avale toda tu familia y te meten un préstamo al 5%. Un club deportivo, sin propiedades, sin masa social, sin capacidad de generar dinero y en segunda o tercera ref, que es una categoría que no da dinero ni de las televisiones, vas a ir a un banco a pedir un kilo. Gonzalo, pero aí teño que rebatir, e xa o fixen a mañana na radio. Eles en ningún momento, e mira, onte vinme de novo repetida, mentres estaba subindo o tema, vinme de novo repetida, e fala claramente de buscar a alguén que lles preste eses cartos. Non falan de eles, como fixeran aí atrás con ese crédito de 200.000 euros por posibles inconvenientes. Eles en ningún momento falaron de eso porque está claro que tú chegas ao banco e van seguir de ti, evidentemente. Claro, pero yo el fala de que chega unha subvención a fin de ano e que sexa alguén que lle adiante os cartos sabendo de que vai cobrar directamente esa subvención. Seguramente a moita xente se vai fiar diles. Fue brutal y tengo que desconectar cuando dice, no, a ver, hay herramientas para conseguir el dinero. Por ejemplo, se puede pedir que todos los socios adelanten la cuota de abonado. Y dije yo, bueno, ya lo máximo, o sea, vamos a arreglar 1,5 millones, los 800 o 900 o 1.000 socios que somos, es que pues mira, eso... Yo, mira, me jode evidentemente igual que a todos, pero una vez más, Carreiro ten razón. Mira. Antes de que te marches, cal crees que é o futuro do Arenteiro? Xa para que nos marchemos todos. Que pensades que vai pasar nos comentaremos algunha cousiña máis do Arenteiro antes de que te marches? Que opinas, tío? Es obvio, bueno, es obvio, lo dicho, o sea, nunca digas nunca, ¿no? Pero al 98% te diría que este club va a desaparecer este verano. Y ojalá me equivoque. Pero me parece muy complicado que se consiga ese dinero porque, joder, yo pienso de un modo mínimamente racional y yo no metería un euro aquí. Entonces, si un inversor privado no es una opción y acudir a financiación no es una opción, pues lo dicho, que collan o que queden a conta e que voten. Ayer me contó el Fiti, yo no juego al Euromillón, pero me dijo el Fiti que el Euromillón es los viernes. Pues que collan o que queda, que collan o que queda, que metan todos los Euromillones y a ver qué pasa. Creo que non queda nada, de feito, porque senón, válgame Dios. Bueno, pues nada máis, Gon, despedimoste, nada, emplazamoste o ano que ven, se isto sigue adiante, xa veremos. Moitas gracias, Gon. Si no, quedamos por aquí una vez al mes y rajamos de la vida, no os preocupéis, hacemos un podcast de sociedad, empezamos a hablar del corazón o de lo que sea. De criptomonedas. David e as súas Eso cousas. mismo. Bueno, pues nada, un placer, gracias. Chao, Gonzalo. Bueno, imos xa indo... Sí, digo, comenta, fala. Nada, debache dicir, xusto que dixo ahora Gonco, no? do tema de que unha posibilidade era adiantar a cuota dos socios. E agora algo que xusto se me foi a cabeza no coche, ahora cando viña voltaba do traballo, que hai, non sei, fará un par de anos ou así, que dicían que
bueno, que a cuota dos socios era algo insignificante, digamos, no presuposto total, e evidentemente que hubo un desapego do clube da directiva cos socios do equipo, en todos os aspectos, en cercanía, en información, en comunicación, en resposta, digamos, ás necesidades do socio. Cantos anos levamos casi no fútbol profesional e seguimos con baños portátiles. Evidentemente, incluyo o Arenteiro e o Concello, pero é o Arenteiro que yo ten que exigir tamén, non? Creo que, pois, un tema fundamental seguramente para os inversores sexa precisamente a afición. Tú meterías cartos nun equipo onde a afición a día de hoxe está completamente desarraigada co club, porque hai que ser realistas. Hai que ser realistas. O ambiente que se vivía fai 3 anos ou 4 anos en segunda ref é que non ten nada que ver co que se vive agora nun partido do Arenteiro. Pois daquelas, xente, xa non che digo inversores de Madrid, inversores de outros sitios, xente da provincia, xente de Galicia en general, pois que diga, hostia, vaya mente aí en Espiñedo, hai moitísima xente apoiando, pois eu creo que é un factor moi favorable para que veña alguén interesado no equipo. Se ve que é un equipo sin masa social, de que a xente xa, bueno, vai ao fútbol porque quere o escudo, pero non ten esa ilusión, non ten esa motivación, está con desapego, está enfadada ca directiva. Bueno, non sei se a palabra enfadada, pero sí, non sei, eu creo que desapego. Entendo por onde vas, pero non creo que sexa o factor máis importante nestes aspectos. Que é importante, pero creo que eso sempre se pode recuperar. Sí, pero digo a día de hoxe. Sí, tes toda a razón, pero creo que hai outros factores. Comentaba o Sargimiro de outro dos puntos dos que falou, non, das distintas reuniones, de todo o que traballaron este ano, aínda que os resultados non se viran, bueno, hai que confiar nelo, evidentemente. Nós sabemos que evidentemente se reuniron polo menos cun par de fondos de inversión durante o ano. Sabemos que aínda hai algunha vía aberta, difícil, pero aberta. Comentaban, non, que a medida de que iba transcurrindo ao final de tempada a situación clasificatoria e o feito de non ter feito a SAD eran seguramente os dous factores máis concluíntes para que ninguén dira o paso e se metese de cheo nelo. E creo que o que fai que eso sexa máis complicado. Evidentemente, o que ti falas tamén é un punto a ter en conta, pero creo que eso é algo que sempre se pode acabar recuperando, porque evidentemente as directivas van e veñen, a xente vai e veñen, pero os socios e o prime de socios, por así decirlo, podelo volver a calar, pero facendo un traballo que evidentemente non vai ser nin en 2 días. Sí, pero a día de hoxe, se tú necesitas estamos falando que necesitas inversores que queiran confiar e invertir no club, pois un factor moi importante é a afición, o estado de ánimo da afición, que se siga o equipo, a masa social, non? Que se ven dito a masa social, pois non hai a día de hoxe. Entonces, pois é máis complicado conseguir inversións. Despois, joder, pois se tú mantuveras ou incluso incrementaras os 1.000 e pico, casi 2.000 socios que chegou a ter o Arenteiro, pois se lle pos unha cuota de 100 euros, que era o doble este ano, ou incluso máis o doble este ano, pero vamos a falar ao mínimo, 100 euros, que lle pos unha cuota de 100 euros, hostia, foise unha cámara ou que? Sí, parece que sí, que se que foi aí, quedache conxelado. Bueno, pois se a cota de 100 euros estuéramos falando de 2.000 socios, vamos a poñer 1.000, pois xa ter 100.000 euros. Non necesitamos medio millón. Bueno, pois é unha quinta parte. Que chegases a ter 2.000 socios porque eu creo que se podía ter se se fixeran ben as cousas. Pois estaríamos falando de exactamente, pois estaríamos falando de 200.000 euros solo con a cuota de 100 euros. Que seguramente sería máis a cuota, pero claro, cando deixas de lado e te centras máis no aspectos económicos, inversores, 50.000 historias, que evidentemente son moi importantes, pero creo que o máis importante do clube é a afición. E se deixas de lado a afición, pois só ten un final todo eso, desencadenante, vamos.
Quero te escoitar, Carreiro, solo por puntualizar as palabras de Darío. Tamén hai que ter en conta que normalmente cando un inversor chega a un sitio, evidentemente non podemos comparalo con outros contextos, outros clubes ou outras masas sociales, pero normalmente é cando os equipos están mal, non? Que veñen dunha xeira mala, de que o inversor pois vende o clube, que sexa, e bueno, pois está claro que creo que incluso para un inversor o mellor é unha boa forma de entrar, non digo non no Arenteiro, senón no outro clube, no sentido de que solo pode mellorar, non? Entonces, ás veces entra pois con máis beneficio da duda, por así decirlo. Pero bueno, sí que é certo que non axuda e non axudou o traballo que se fixo no social durante estes últimos 2 anos. Carreiro, que tes que comentar? Eu penso que o perfil de inversor que pode vir caer aquí é outro tipo de perfil, non inversor que lle preocupe tanto se cadra o arraigo ou a masa social, porque sabe que é reducido co equipo, é o que é, a Ávila que é. Eu penso que o perfil de inversor que pode vir caer aquí é un mercader de futbolistas que utilizase o Arenteiro como pantalla en primeira ref, pois era o equipo de moda, por decirlo de alguma maneira, non? Que estaba aí, era un bo escaparate para presentar xogadores, para traer rapaces novos, A min o curso é un. Quen? Quen se xa ocurre? Vas decir algún nombre ou non? Non sei se vai falta que o diga. Pero eso, non sei, a min ocorreseme ese tipo de perfil de inversor, o que queira facer asuntos legais ou non tan legais co Arenteiro, vamos, non creo, penso que a xente que pode vir caer aquí que non lle interesa tanto a masa social ou o arraigo que teña a vila co clube, ou penso que iso que utilizaría un Arenteiro de tapadillo para facer as súas historias, ao ser unha SAD non teríamos voz nin voto, non a temos ahora tampouco, pero sería unha plaza fácil de torear, porque tampouco tes unha masa social fuerte que te este presionando por detrás ou que te vai increpar ou ocasionarche problemas. Ao final, o Arenteiro é unha balsa de aceite onde podes facer o que che dé absolutamente a gana e non vas ter problema de nada. Era un bo escaparate, en primeira ref, un caramelo barato, porque esta xente quería se desfacer dil. Agora, co burato que temos encima e coa caída, co descenso de categoría, pois non sei até que punto será atractivo. Tampouco non coñezo, se cadra hai algún perfil de inversor interesado da zona que teña algún tipo de arraigo que queira volver levantar o equipo. Algún habrá ou se cadra houbo, non sei, pero xa digo, para min un perfil de inversor que pode vir caer aquí é xente que queira facer chanchullos co Arenteiro. Por eso iso son o primeiro, igual é unha opinión impopular, pero de borrón e conta nova, sacarnos este marrón de encima porque é un marronazo e se hai que empezar de cero, pois como se pode, seguir remando como salimos antes do barro e a onde se chegue. Se hai que chegar á preferente, a terceira ref. Ao final, quen ten que marcar o teito do clube é a xente da vila, o socio, hasta onde se chegue, non facer castillo no aire nin prometer cousas que non se poden cumplir. Pareceme que desto que tiñamos que aprender, para min a SAD non é a solución de nada, porque é un parche sobre parche, ainda no hipotético caso de que aparezca un inversor que en lugar de 1,5 millón de euros veña con 20 millóns de euros. O día que se aburre a pecho o grifo imos estar nas mesmas, sexa dentro dun ano e medio, dentro de 2, dentro de 3. O Arenteiro non é viable nesta situación, non é viable. E para min non é o camiño que ten que seguir o Arenteiro. Non... Insisto, borrón e conta nova e os que queran arrimar o ombreiro, apoiar e tirar para diante, non queda outra. Para min non queda outra, vamos. Non sei, son moi pesimista. Sí, o que non acabo de entender, vamos a ver, tú no momento no que necesitas cada ano unha persona que che meta 1 millón, 2 millóns de euros nun club como Arenteiro, e que non entendo como non no momento no que non vas a conseguir eso, xa non plantaste, mira, non podemos competir este ano na primeira ref porque non vamos a ter pasta. Porque é mellor facelo, pois, se hai que competir en segunda ref, pois, ser honestos, competimos en segunda ref, e seguramente, pois, incluso terías bastante máis apoio do que tuvo este ano o equipo, digamos, co povo e ca xente, pero eso de cada ano ter que buscar un inversor de 1 millón, 2 millóns de euros é que te vai levar a quiebra.
porque vai haber un ano que non o consigas. Un ano podes zafar, o segundo, bueno, chegaron os arribas porque ibas segundo, terceiro, estabas no playoff, bueno, pero que no momento que non o tes, que non... Era algo que a largo... Pódelo arranxar un ano, ou, por exemplo, unha situación como a da hora, joder, necesitamos a pasta a corto plazo porque temos esta débeda. Pero que tú imagínate que ahora nos dixera, no, que todos os anos vamos a ter a mesma débeda. Vale, igual agora podes encontrar a un tipo, ou unha tipa, ou quen sea, que che poña pasta este ano, pero que o ano que ven non o vas a ter. E vas a ter que buscar. Sí. Entonces, creo que se pensou moito a corto plazo, a de, tíralle para diante, conseguimos isto e tal, e non se pensou de que no momento que podía pasar en calquer momento que non se conseguise ou que un dos inversores marchase, iba nos levar a unha débeda completamente desproporcionada, porque evidentemente a maioría dos clubs teñen déficit, non, sempre podes ter pues, pérdidas porque é o normal de como están plantexadas as categorías e as competicións. Sí. Pero non unha débeda que case che completo o presuposto do ano. Do seguinte ano, sí. No, o que está claro que o problema tamén, a ver, aquí hai múltiples factores, non? A competición da primeira ref xa sabemos o que é. Evidentemente, está claro que se esta mesmo problemática che pasa en segunda ref, seguro que as consecuencias non son as mesmas, non? Ou as maniobras son diferentes. Logo xa, isto sería para debatir algo máis profundo, non? A viabilidade, proxecto e demais. O que sí que está claro, volvo a repetir, e dixeno a mañá, é que a falta de apoio por parte das institucións é lamentable no aspecto de infraestructura, de modernizar instalacións, etcétera. Xa non só falo do Concello, falo de Deputación, falo de Xunta de Galicia, falo de etcétera, porque cando é o ascenso a primeira ref para recibir o Arenteiro no Parlamento Galego ou donde fora en Santiago, que agora non me acordo se foi no Parlamento cando recibiu Rueda aos xogadores, creo que para eso sacaron a foto, pero para estar mirando polo pobo do Carballiño, para intentar axudar que o crecemento do clube fora compasado e tuvera unhas bases, evidentemente desapareceron. Ahora ninguén se acorda do Arenteiro, ahora ninguén se acorda de salir a falar do Arenteiro por esta situación, non? E iso a min é o que me dá bastante pena, evidentemente eximindo e falando de outras cousas que teñan que ver que a directiva, que ao final é a responsable directa de todo isto, pero penso que o ser un lugar pequeno como é o Carballiño, que está moi ben facer a foto cando queres sacar peito do orgullo galego dun pobo pequeno, de que sube, de que gaña a Copa Federación, de que elimina o Almería, de todo eso, porque se faltaron a encherse o peito. Creo que agora, nesta situación, mirando cunha perspectiva de se xa non reestructuración, senón de a longo prazo, Carballiño dalle unhas bases para que teña polo menos unhas instalacións, xa non digo de primeira ref, nin moito menos, digo, unhas instalacións aceptables en condicións para a práctica do deporte, evidentemente. E xa non só falo do Arenteiro, falo do Sporting, con todo o que pasou o fin de semana, falo da canteira, etcétera. Porque neste aspecto nin valeu que o equipo estivera 3 anos na terceira categoría para expoñer o Carballiño, sí, a modo de, evidentemente, exposición gráfica nos periódicos, en internet, se queres incluso de turismo, que as aficións que chegaron, pero no que nos queda, no que é a infraestructura, o que poidan disfrutar os cidadáns ou a población do Carballiño, non quedou nada. E iso, principalmente, creo que non é culpa do Arenteiro, senón tanto do Concello, Diputación, Xunta e outros organismos públicos. E creo que así eso non me van sacar da cabeza. O que é o máis triste de todo, que en 5 anos de fútbol semiprofesional non sacamos absolutamente nada. O que é infraestructuras, melloras na vila, absolutamente nada. Temos o mesmo campo que tiñamos en primeira regional fai 20 anos. A Uceira, pois está como está, é un desguace. O que acabas de comentar ti, non hai máis que acercarse o sábado ao partido do Sporting e ver como estaba aquilo, que as medidas de seguridade que puderon poñer, o que hai. Chegas ali e parece unha chatarrería, un quiosco reciclado dos helados, un gimnasio improvisado nunha carpa de plástico, que é surrealista, vamos, non?
o transcurso destes anos nese aspecto, pois foi dantesco, porque pouco sacamos en claro en claro ou de beneficio, porque posiblemente a carreira a desaparición do clube e a nivel estructural, pois non sacamos beneficio ningún tampouco. Non gañamos absolutamente nada. Callamos os recordos, as vivencias Sí, e o sentimento e o orgullo de pertencer a isto, pero sí, claro que eso non hai que que non é quite, pero que non é pouco, pero no, evidentemente creo que a xente do pueblo o Carballiño merece moito máis. claro, pero sobre todo xa os rapaces da escola, que ao final hai que pensar nos rapaces. A escola que Claro, tan maltratada foi estes anos e tan mal cuidada e mal xestionada, e polo menos que teñan un sitio digno onde practicar deporte, onde crecer como futbolistas, como persoas, como ao final como o meu fillo os que veñan atrás. claro. E teñen o mismo que tiña eu fai 30 anos. Mm. E non é lóxico nin razonable, vamos, que O mesmo, incluso menos. sí, ou Che diría menos. eu, Sí, porque vamos, en vez de ir para diante foi atrás. sí. Creo Eso que é realmente vou, triste, sí. vou tocar o último punto, xa que creo que con isto podemos ir despois xa despedindo, é un pouco por desglosar a deuda, se queredes comentar algunha cousa sobre isto, para explicar un pouquiño a xente que nos está vendo cal é a deuda que de verdade importa a corto plazo, sobre todo no tema clasificatorio, tema de subvencións e demais, explicarlo así por arriba e que quede claro. As cifras son estas. A xogadores e corpo técnico débeselle 428.000 euros. Evidentemente, se estos non se subsana antes de xullo, isto vai conlevar un descenso administrativo, xa non só o deportivo da segunda ref, senón o administrativo a terceira ref. Seguimos con traballadores do club que se lle debe 30.000 euros. Seguridade Social e Facenda, que isto é un tema moi importante polo seguinte, hai unha parte fixa que son 220.000 euros que se deben, máis outros 300.000 euros que son negociables, que se poden aplazar, como ben decía Onter Gemiro, e que se poden como poñer a cuotas, non? Cun recargo ou que sexa. Estes cartos, estes 520.000, esta suma de Hacenda e IRPF, isto que fai é que se non o pagas tamén antes de acabar o exercicio fiscal, o que vai facer é que non poidas acceder ás subvencións públicas pendentes de cobrar esta temporada, mismamente Concello, Deputación, Federación, etcétera. Que tiña por aí apuntado que estamos falando duns 400 e pico mil euros, non, de subvencións pendientes por cobrar, máis algunha liberación que falaban facía un total de 850.000 euros pendientes de ingreso, non, 400 e pico mil euros do que son simplemente subvencións, non. Entonces, para poder optar a elas hai que liquidar esa deuda tamén, non, que é o que falaban, non, de bloquear, non, de intentar conseguir eses cartos para desbloquear todo isto. Federación débeselle 70.000 euros, proveedores 453.000 euros, a maioría parece ser que a empresa que pon a disposición do Arenteiro os autobuses para os desplazamentos, e isto fixo que xa entráramos no que falábamos, non? No preconcurso de acreedores para poder negociar estas débedas e, sobre todo, para que o Arenteiro non teña ningún problema a hora de actuar en diferentes xestións que se están facendo ante posibles denuncias destes proveedores. E o longo plazo, que aquí vai un pouco o tema de aportacións feitas por diferentes persoas, falaba incluso algunha aportación de a 10 anos, etcétera, no que suman un total de 195.000 euros. Se sumamos todo, a cifra total que acadou este ano a deuda, a que chega a deuda do Arenteiro, a débeda, perdón, é de 1.696.000 euros, 1.700.000 euros case de débeda, non? Cos distintos desgranes que vos acabo de facer. Non sei que vos parece, facer algún último comentario sobre isto, e bueno, pois xa poder ir despedindo, que creo que a verdade estuvemos hoxe intentando pois falar un pouco de todo o que foi onte, creo que vos desgranamos o máis importante, e bueno, pois eso, non sei que vos parece este asunto. Darío. Pues Ou nada. que vos chama máis a atención de todo, non? Por así decirlo. A min xa o dixen, a min o que máis me chamou a atención, sen dúda, foi a xestión de como se xestionaba, como se esperaba esos cartos, como nos animaron e por eso lle dimos para diante. A mí foi o que máis me chamou a atención, porque evidentemente as cifras
Son cifras enormes, son cifras de que evidentemente algo mal se fixo. A min o de non botouse para atrás, pois se botou para atrás é porque non tiveches esas garantías para cubrirte para que eso non pasara, ou se pasaba, ter un respaldo, non? Entonces, bueno, eu teño as miñas sospeitas de por que foi así, que evidentemente non podo decir, porque, bueno, creo que evidentemente foi unha moi mala xestión. A parte do tema de que se necesitan inversores, porque aquí non se generan cartos, eso evidentemente, pero creo que o objetivo fíxose unha moi mala gestión. Comentabas de, creo que fuches tú, na asamblea, de que o presupuesto mínimo era de 1.800.000 e que se presupostou máis de 3 millóns ou 3 millóns de euros no ano inteiro. Estamos falando de non o doble, pero estamos falando de máis de 1 millón de euros de diferencia entre o mínimo que pedía a federación, a competición, vamos, e o que presupostaches tú. Entón, é que se o fixeches así é porque tiñas que ter esos cartos. Non vale o de me animaron ou confiaba en que o Easy tal. Non, se o faz é porque tens que ter esos cartos. Eu podo comprar unha casa de medio millón de euros, teño 100.000, en vez de comprarme unha de 100.000, compro unha de medio millón, porque eu creo que o xefe me subir o sueldo, ou porque me vai tocar a lotería, ou porque me deixo o veciño que sí, que me deixaba a pasta. No. Ti acataches, aceptaches e exactamente. Carreiro, tú que dis? A deuda é totalmente condenatoria, vamos, non, eu xa dixen, para mí non, eu non lle vexo solución, non sei, eu son sempre moi pesimista, pero é un pouco o que decía Gonzalo dos pensamentos máxicos, non creo que vai aparecer mañá un tipo cun saco cheo de cartos pola porta da oficina e nos vai a sacar o morto de encima, non sei, seguramente é o que quere esta xente, seguramente polo menos para sacarse dolores de cabeza, porque non me cabe a menor dúbida que teñen que ter moito barullo dentro desas cabezas, non me gustaría estar na súa piel, pero que non me parece que vai a pasar eso. Teño máis dúdas de saber o que se pagou que o que non se pagou, porque desglosando a deuda, casi teño dúdas de saber o que se pagou, que se pagou o detergente das lavadoras, non sei se lle debe ao Mercadona tamén, porque é que as cousas como son, non sei. O da erva tampouco non debeu, non? Porque os últimos 3 meses non podía pasar nada por ali, non? Por poñer unha nota de humor que non é para rirse tampouco, pero... Non, é que eso, a ver, tú se tes unha, o que falábamos antes, tes unha deuda vas a ter, porque son categorías deficitorias, creo que se di. Deficitarias, perdón. É que eso, xa partimos de eso, non? De que vas a ter pérdidas. Ahora, ter pérdidas a este nivel é porque gastaches moito máis do que realmente tiñas. É que é unha soberana burrada. Estamos falando que a nosa deuda é bastante máis grande que o presupuesto de algún equipo que se salvou na categoría, por poñelo en contexto. É que é absurdo, mírese por onde se mira. Claro, é que exactamente, que é absurdo. É máis grande do presupuesto que se presupuestou, a redundancia, o primer ano, non? O primer ano falábamos de 1,5 millón, pode ser. Sí. O sea, en presupuestos a principio de temporada 1,5 millón acabouse en un 900 ou así. Bueno, pois estamos falando dunha débeda casi do presuposto do primeiro ano. O primeiro ano estamos falando de fai 2-3 anos, non estamos falando de fai 20 anos. Porque os outros equipos, as cifras que dan son reales, houve equipos que se salvaron con menos presupuesto da deuda que acumulamos. Non sei, alguén fixo as cousas moi mal, non podemos botar a culpa a quen sea, pero alguén fixo as cousas moi mal. As culpas están repartidas. Non me cabe a menor dúbida de que non hai un solo responsable, pero, vale, onte recoñeceron, non pediron disculpas, vale, por moi ben. Pero... acabou. Responsable directo hai un que é a directiva, despois máis responsables para a situación hai moitos, evidentemente. Desde logo. Ollo, que non se quere decir que fora, digamos, non sei se dicilo, a mala fe ou a... Non ten que ver unha cousa que a outra, que tampouco sei, pero nin o creo. Bueno, pero eu creo que é unha mala xestión por descoñecemento. Ao fin e ao cabo, non son xente que se dedica o que digamos, como falaba antes,
Gonco, que non son transatlánticos financeiros como poden ser os do outro lado da balanza. No. Mira, temos por aquí unha pregunta, xa que non sei se pasaba que hoxe estaban desactivados os comentarios, pero non estaba xente moi caradiña. Sí. Sí, no, apareceu ahora un comentario, non sei, a verdade que foi bastante raro todo o día sen eles. Coméntanos por aquí, ánimo e saludos desde Cartagena. Ánimo e saludos para vos tamén. Espero que non desaparezcáis. Que tal nuestros cedidos? Jugaron bien? Bueno, eu vou che dar a miña opinión, que che de Carreiro a súa e tamén Darío. Lor e Molla, dous xogadores cedidos este ano do Cartagena. Lor, a verdade que vexo como un central con moita proxección. Molla, a verdade que o que xogou, que sobre todo o final de tempada foi bastante, está moi verde. Pero Lor sí que a verdade que fixo unha temporada bastante boa do pouco salvable do equipo. Eu comentaba con alguén en Espiñedo nalgún dos últimos partidos que Lor, para min, do que eu lembre, xunto con Ger, dos millores centrales que pasaron por Espiñedo os últimos anos. Pode ser, Por favor, sí. Vaime respetar vostede o Bueno. asturiano de Oviedo, Bueno, vale. por favor. A ver, con Javi, de Javi non me lembrei, no, a verdade, pero bueno, serían os tres que eu destacaría. Lora é un tío moi correcto, que non lle vin fallar prácticamente nada. Hai que ter en conta que o contexto pues, non era nada fácil, vamos. Non, ni moito menos. E un chaval que o deu todo, nunca un mal xesto, nin unha mala palabra, correcto no campo, pero que ademais é resolutivo. No. Ben, o que dices ti, Molla, bueno, facía o que podía, non vou cuestionar a profesionalidade de Molla. Molla daría yo que lle daba e se non lle dá para competir en primeira ref, pues terá que competir en segundo ou se cadra, pues oi, pues tivo un mal ano ou non se acostumbrou á plaza ou o que fose, vamos, pero sí, Molla un poquinho verde. Hai un escalón difícil de salvar, vamos, polo menos de momento, difícil de salvar. Sí. Estou completamente de acordo. Nada, moitos ánimos a Cartaxena, que tamén o está pasando moi mal, a verdade. Sí, claro. Aí tamén o asunto é bastante serio, noutra dimensión, pero bueno, agardemos que tamén poidan conseguir pechar as débedas cos xogadores, etcétera, para que non teñan tamén un descenso administrativo. Bueno, Darío, non sei se queres comentar algunha cousiña máis, se queres que despidamos, algo que se nos quedou no tinteiro. Eu penso que non, creo que tocamos bastante todos os paus e non hai moito máis que dicir. Simplemente, pois, xa coñecedes todos a situación do clube, nós intentamos un pouquiño daros un pouquiño máis de información. Decirvos tamén, bueno, hai que decirlo que bueno, evidentemente hai unha gala de prensa acabada a reunión onde Algemiro fala de sorpresa de algunha persoa algunha fiestra que está aberta, así que hai algo que pode estar aberto, pero bueno, a verdade é que pinta a cousa bastante complicada. Así que nada. Cuidado que non vai a coller o corriente. Se hai algunha novedade bastante importante, pois darémola e o mellor pois salirei a falar ou intentamos o mellor facer un programa. Veremos o que pasa co bar da cantina, pois dependerá un pouco tamén o que pase con o Club Deportivo Arenteiro. Isto vai da mau, é un proxecto que naceu co Arenteiro e morrerá co Arenteiro, evidentemente. E pouco máis, simplemente darvos as gracias por estar aí, pola miña parte, e pedirvos outra vez disculpas por este tempo que vos tivemos un pouquiño abandonados, pero bueno, todos nos que disculpar. Que última. Sí. A que lle lancei a Gonzalo, gustaríame que vos me respondades donde vedes a Clube Deportivo Arenteiro ou como o futuro inmediato do Clube Deportivo Arenteiro. Que apostaríades para a próxima temporada? Eu ahora mismo estouche como aquel que lle pega unha hostia e non sabe onde se topa e non sabe nin o que decir. Entonces, sinceramente, non o sei, Carreiro. Píntame moi mala cousa, pero non che podo decir onde vai estar o Club Deportivo Arenteiro o 31 de agosto, por exemplo. Non o sei, a verdade. O Gallao é que non teño nin a noción para dicirche penso isto ou penso outro, a verdade. É complicado. E tú, Darío, que? Moi complicado. Darío se quedou en blanco. Non sabrei dicilo por unha razón, porque eu vin moi convencida a directiva de que se non se topa un inversor a corto plazo para salvar a categoría de segunda ref, que se iba a salir en terceira ref sin problema. Eso que a mí me chocou un pouco, porque eu creo que era
ou se consigue alguén para a segunda ref que poña toda a pasta, ou se consigue alguén que poña non igual toda a pasta, pero que vai a manter un pouco o clube, que sería o opción da terceira ref, pero eu daba por feito de que se non se consigue a nadie que iban a pechar o chiringuito. Polo que deron a entender non iba a ser así, que se non se consigue a nadie, como que non estaba plantexado, digamos, a disolución. Pero a min tamén me parece usado pola parte deles que aseguren que se vai competir en terceira ref se non se sale en segunda. Inmediatamente despois de que o presidente presente a súa dimisión. Eu quero entender que co presidente pois dimitirán a directiva. De feito, alguén desde a grada, non vin que foi, cando empezaron a titubear, que lle preguntaron a Argemiro, pero eles quedan, non quedan? E alguén lle dixo, pois que o digan, carallo, non? Pois foi gracioso, pero non é tan gracioso, porque ao final, entre risas e burlas, pero ningún dixo se quedamos e se marchaban. Ao final non se pode quedar ningún, é dicir, no momento que dimite o presidente, sí, a claro. Xunta o único que pode pasar é que algún deles se presente, pero para tenes que presentar e ser elexido, claro, evidentemente. Sí, pero bueno, que me pareceu curioso eso, que eles aseguren que sí que se vai a ser en terceira. Bueno, non sei, no momento que vostede está presentando a dimisión é capaz de asegurar que se vai competir en terceira, pero foi o que lle dixo Gonco onte, que comentamos xa antes. Ti aseguras que vas a seguir a sair en terceira, pero cunha deuda que canto estábamos falando, de 220 de Hacienda e outros 300 de non sei quen era, non? Da Seguridade Social. Moitos cartos. Con medio millón de euros, con menos medio millón de euros, empezas en terceira ref. Non, máis. Bueno, como pouco. É que me parece absurdo xa plantealo, non sei. Volvo a dicir o mesmo. Impopular a opinión, por moito que me pese, por moito que me doia, empezar de cero e chegar onde se poida, deixarse de facer castillos no aire e vender ya alma o diaño porque non nos levou a nada e non nos vai levar a nada, vamos. Temos un exemplo moi cercano que acaban de ascender á terceira categoría do fútbol profesional e oxalá lles va moi ben, empezaron de cero, empezaron pois como puderon, como nos vai tocar aquí aos que queramos estar. Ole por eles, que sigan sin ter que depender de ninguén e como lles gusta decir a proclamar dueños do seu destino, non? E penso que é unha figura que debemos ter en conta, porque para min é o modelo que debe acadar o Clube Deportivo Arenteiro, deixarse de paranoias de SAD, de inversores, de miles de millóns de euros, estamos no Carballiña, unha aldea de 12.000 habitantes, 15.000, que debemos ter ahora no censo. As historias estas de fútbol semiprofesional e de grandes inversións non nos levaron a nada e penso que no futuro non nos van levar a nada. E son historias para non dormir, vamos. Pasámoslo ben uns anos, pero pagamos unha peaxe moi cara. Pois sí. Bueno, Darío, pois nada, se queres comentar algo máis, e se non, pois despide. Nada máis, pois nada, veremos a ver que pasa. Dixo o presidente que habería asamblea o 25 de xuño, se non é unha asamblea extraordinaria antes, que sería o motivo de que aparecera un inversor. Así que nada, non sei se despedirme, quizáis faremos unha despois desa asamblea, a ver que pasa, faremos un programiña e no medio do verao, como nos gusta a nós, ao fresco, uns bons grilos de por medio, nada. Gracias por estar aí, gracias de novo por vervos e por escoitarnos, e como non, aquí estaremos sempre. Donde, Milito? Na cantina, ao Parenteiro. Gracias, ao Parenteiro. Pola sombra.